Hola, boas. Somos Alex e Alberto, do equipo Working Wheels. Estamos aquí para seguir o Ice Bucket Challenge, o que fomos nominados por un amigo, gran xogador da Xoval, que é Pablo Cacheda. O motivo de facer esta cadea é un pouquiño para colaborar con unha asociación sin ánimo de lucro que loita pola integración e pola calidade de vida das persoas con ela. Sen máis, vamos a proceder ás nominacións. Os meus tres nominados son Alexandre Blanco, Monti, xogador internacional pola selección española de rugby, Mila López, unha persoa que está loitando a día de hoxe pola integración das persoas, que, bueno, subcampeona de España de ciclismo adaptado, e a miña terceira nominada é a polifacética Beatriz Manjón. Bueno, pois agora toca a min e os meus tres nominados son, en primer lugar, Gedeón Guardiola, campeón do mundo de balonmán, e ali estará en Alemania, terá que mollarse con as boas pedras de xeo. En segundo lugar, como son fanático de Galicia 112, vou nominar a súa presentadora Beatriz Pino. E en último lugar, vou nominar a un dos tíos que coñezo que ten as mans máis grandes que vin da miña vida, que é David Zamor. E agora vámonos aí, a tope! Working Wheels cas boas causas, pola integración! La madre que... Vale. Son boas as camisetas que non se mollaron.